Dámoslle Create Voice. Estás despedido porque ya no aguanto más, vete a tu casa mejor. Necesito ayuda. Xúrote que me envía eso ela, creo. Creo todo. A mí me envías eso, ya me puede estar pidiendo 20 euros. Ou 400. Ou 400, eu doulle os que queira. Ai, Adri, Adri. Tesme algo preocupada. Ti estás ben? E logo, muller, que foi? A ver, mandáchesme este audio, mira. Que audio? Escoita, mira. Paula, soy Adri, estoy en un apuro, puedes ingresarme 500 euros? Mi madriña querida. A ver, ese audio non é meu. Seguro? Pero é a miña voz. É a miña voz. Espera, a ver si este audio que teño eu aquí teu non va ser ti tampouco, escoita. Eu cando che mandei. Adri, de verdad, yo es que no puedo contigo. Voy a pedir que me cambien de sitio, pero ya. Que iba a ser eu? Aparte falándoche en castelán. Esa non son eu. Pero que pasou aquí? Xa sei o que pasou. Clonáronnos as voces. Temos as voces clonadas. Non me digas. Pois sí. Pois vouche dicir unha cousa, con isto pódense facer moitas cousas e todas malas. Todas malas. Por iso acudimos á rúa para saber se os galegos e as galegas sabemos que é iso do calote da estafa por clonación de voz e se cairamos ou non nunha estafa deste tipo. Buenas tardes. Hoy en Hora Galega hablamos de ciberdelincuentes que clonan nuestra voz. Estás de broma? Non son eu, pero é que son idéntica. Por certo, intelixencia artificial, xa podías traducirme ao galego, eh? Os ciberdelincuentes están clonando as nosas voces coa intelixencia artificial para, atención, estafar a xente pedindo cartos ou axuda. Pero hoxe en Hora Galega queremos comprobar se é tan doado clonarnos ou non. Pois empezamos co experimento coa primeira parella voluntaria, Cristian e Ana. Cristian vai ser o que vai gravar a súa voz, vale, Cristian? Así que cando queiras. Hoxe pola mañán chegamos aquí ás 10, estuvemos ensayando con Horizon de Show, o noso grupo. Agora que temos que facer unha vez que gravamos a súa voz? Temos que crear un texto, vale? Imos con Ana a ver se Ana cree que podería colar e que é a súa voz ou non. Después de muchos años te dejo, lo pensé mejor, ¿qué te parece? O sea, que me dejas? No, no, es la inteligencia artificial la que habló. No soy yo. No. Ya. 3, 2, 1, xa. Pois nada, hoxe estamos aquí en Ourense, eu veño de reenganche de traballar pola noite. Esta rapaz quería ir ás termas, tocoume vir. Chega o momento de que Alex escoite a voz de Yasmín a ver que che parece, vale? Eres un trabajador malísimo. Estás despedido porque ya no aguanto más, vete a tu casa mejor. Xúrote que me envía eso ela, creo. Creo todo. Bueno, pues nosotros somos Martín y Carla, como bien nos han presentado, compañeros de Horizon The Show, orquesta de aquí de Ourense. Dámolle Create Voice. Carla, chega o momento de escoitar esta clonación. Imos escoitala a ver que che parece. Necesito ayuda. Méteme 500 euros en mi cuenta bancaria porque tengo que comprar billetes de avión. Guau, bueno, estou flipando, a verdade é que non sei que decir. El acento se nota a lo mejor un poco monótono, robótico ahí, pero el tono de voz lo clava tal cual, eh. Ti sabías que isto, esta fórmula, non, de clonar as voces a través de aplicacións como esta, é a maneira que teñen agora de estafar os ciberdelincuentes? Normal, porque a mí me envías eso, ya me puede estar pidiendo 20 euros. Ou 400. Ou 400, eu doulle os que queira. Hai que ter en conta que estas aplicacións xa vedes son gratuitas algunhas delas. Moi accesible, o sea, é moi peligroso, o sea, eu que me creo todo super inocente, pois imagínate. Se te envían, por exemplo, un audio cambiando o texto e poñendo necesito axuda, quero que me deas 400 euros, pasaría pola voz del? Sí, me lo colaría y vamos, hasta ahora acabo de pensar que me acabas de dejar, ya vamos a tener una conversación después, porque cuidado.